A verdade é que para min, como concelleira de Turismo, esta é unha data longamente esperada e longamente desexada. Vamos xa dende hai moito tempo enfrascados na tarefa de ser quen de mellorar unha ferramenta que considerábamos esencial, que é unha páxina propia, unha páxina especializada de turismo da Guarda. Era para nós, para o Departamento de Turismo, moi importante, porque permite ter unha ventana e ofrecer o que é a Guarda prácticamente a todo o mundo, utilizando unha ferramenta importantísima como son hoxe en día as novas tecnoloxías e poder abrirnos, poder mostrarnos, poder decir o que é a Guarda dunha maneira axeitada, dunha maneira acorde coa calidade e co prestixio que ten a nosa vila. Eu, como concelleira de Turismo, a verdade é que estou moi satisfeita pola data na que estamos, que creo que quedará na miña memoria como unha data a nivel individual moi querida, por ser capaz de poder presentar hoxe esta páxina web de turismo, pero que creo tamén que vai quedar na memoria colectiva para moitos sectores na nosa vila, para aqueles sectores que están implicados no turismo, para os restaurantes, para os hoteles, para as empresas dedicadas a turismo, que desexo e espero que cada vez haxa máis na nosa localidade, e que esta data vai supor, estou totalmente convencida, un antes e un despois. Estamos hoxe a páxina conscientes de que aínda ten moitos flecos que imos a ir resolvendo. Sucede nos fai casi un ano cando presentábamos a aplicación do teléfono. Hai un momento en que os proxectos, este tipo de proxectos, onde entran tecnoloxías, entra moita xente a traballar, necesitan unha fase beta, chaman os informáticos, que vamos a poñer a funcionar para ver como vai, que soporta, cales son os fallos, cales son as correccións, e dámonos un plazo, pois, bueno, un mes, 2 meses, o que sexa necesario para facer esas correccións. Como a Guarda necesita isto, quero dicir, necesita estas ferramentas que estamos poñendo a disposición da xente. Necesita a aplicación do teléfono móvil que presentamos, iso fai casi un ano, e necesita esta páxina web que a toda agora é certo que, bueno, non era moi presentable o que tiñamos, o motivo era que levamos anos intentando facer unha páxina web, por distintos motivos non conseguíamos poñela en marcha. Xa houve varios proxectos que non acabaron funcionando. E o motivo é porque é moi difícil. Aquí traballan conxuntamente 3 departamentos, que o Departamento de Novas Tecnoloxías, que digamos é o que pon a parte da tecnoloxía, e logo Departamento de Turismo, o que máis, porque é o que nos entrega todos os contidos, pero na Guarda, e dixémolo outro día neste mesmo espazo, é moi importante o Departamento de Patrimonio. E aquí, aseguro-vos que o Departamento de Patrimonio, a Concellería de Patrimonio, tamén traballou a red. É un deseño pensado para os PCs, para as tablets e para os móviles. Un deseño responsivo que se vai adaptando e estámoslo traballando está Eduardo traballándoyo nos 3 terminais, vendo a ver algunhas pequeñas correccións que a veces hai que facer. Grande, ten moito contido, evidentemente temos moito que mostrar, temos moito que ofrecer. Nós pensamos que aquí está todo, salvo ese apartado onde vamos a facer packs, para que a xente queira visitarnos un día, ofrecerlle unha visita un día, 3 días, unha visita de 3 días, ou incluso unha visita de máis tempo. Neso ten Rosalía algo traballado, pois é un traballo do Departamento de Turismo.